esta é unha das túas grandes pegadas. A túa maneira de gobernar tamén é exemplo. Sempre fuches conciliador, alguén que buscou o consenso dende o diálogo, desde a negociación e desde o respeto. Un líder de equipos capaz de escoitar, de exixir, de acompañar e de sacar o mellor de cada quen. E o teu camiño, como todos os camiños longos, tivo momentos duros. Enfrontáchete a unha denuncia xudicial sen fundamento penal que o tempo e a xusticia arquivaron. Tiveches que facer fronte a grandes incendios e, por recordar algúns, o do 1999, 2012, 2022, e case como despedida o máis destructivo da nosa historia, o de agosto de 2025. Tamén as inundacións periódicas do Sil, que sempre nos lembra que o río é tan noso como seu. E fuches 2 veces reprobado na Deputación de Ourense por defender o que era xusto, que era que os concellos recibisen un reparto equitativo dos fondos como acontecía no resto das provincias de Galicia. E esa loita, a túa e a dos que loitaron antes, por ello San Miguel tamén, e por ali estaba a Pepa, non sei onde está, que tamén estuvo antes na Deputación, deu resultado. Hoxe, todos os concellos da provincia contamos cun plan único provincial. Ese logro leva moito do teu empeño. Neste camiño tamén quedaron atrás compañeiros moi queridos, persoas como Julín ou Luís Ramos, que hoxe estarían orgullosos desta homenaxe que te estamos a facer. No plano personal, quero agradecerche a confianza que depositaches en min, o proxecto do Grupo Municipal Socialista, o que ti iniciaches, que non caiba duda, vai ter continuidade, porque a modernización do barco non se detén. Porque este pobo, que aos dous que chegamos de fora nos acolleu cos brazos abertos e ao que tanto lle debemos, ensinounos que cando un se entrega a súa xente, a xente responde con afecto e con responsabilidade.